Diante da presentación dos orzamentos da Xunta no que afecta á sanidade pública, comprobamos que son uns orzamentos que van do mesmo que foron os orzamentos dos anos anteriores. Diante da realidade que temos unha atención primaria desmantelada e necesitada dese plan de ordenación de recursos humanos que levamos anos reclamando, resulta que estes orzamentos non contemplan nada para mellorar as condicións de traballo da atención primaria, que, como sabedes, é unha peza fundamental da sanidade pública, porque o que pasa na atención primaria repercute no conxunto do sistema sanitario. E, por outra parte, desde a Consellería de Sanidade nos anuncian medidas que o que van a facer é precarizar aínda máis as condicións de traballo dos profesionais que xa estamos na sanidade pública. Temos déficit de profesionais en algunhas categorías profesionais e resulta que o que fan é aos que xa están lles van a exixir máis jornada, máis esforzo e, polo tanto, o que vamos a facer é menos atractivo traballar na nosa sanidade pública e, polo tanto, estamos botando o sistema profesionais e estamos facendo máis difícil que cheguen profesionais ao noso sistema. Se o que necesitamos é mellorar as condicións de traballo, mellorar as condicións da sanidade pública para que sexa atractivo para os profesionais que se forman traballar na nosa sanidade pública, nomeadamente na nosa atención primaria, pero tamén no ámbito hospitalario, o que fan é xusto o contrario. Aos que xa estamos nos exigen máis. Queren cambiar pola porta de atrás un modelo de atención primaria, onde os profesionais de atención primaria vamos a ter que facer atención ordinaria nos centros de saúde e gardas obligatorias nos puntos de atención continuada, rompendo o modelo que tiñamos até agora. Con isto que fan é empeorar as condicións de traballo dos profesionais, pero tamén empeorar as condicións de servizo que se lle dá á cidadanía. Por eso decimos que en estas condicións, esta proposta da Xunta de Galicia sobre os orzamentos e sobre a situación de atención primaria e negarse a falar do plan de ordenación da atención hospitalaria, o que fai é desmantelar, contribuir e continuar desmantelando a nosa sanidade.